la, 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 la. Ven, queridiño, ven, que che quero dar todo o meu cariño. Ven, queridiño, ven, que che quero dar todo o meu amor. O soño da nosa seguinte convidada é ser artista. Ela ten unha voz suficientemente fermosa e potente como para imitar a Rocío Jurado. Imos a recibila con un forte aplauso. Chámase Alba Mesa. Adiante, Alba. Eu creo que 8 ou 9 anos, unha cousa así. E para min foi todo unha gala na miña vida porque eu vía na televisión, Ana Quiro era toda unha institución para min, para todos os galegos, para a televisión. Que me chamaran do programa e saber que ia ser entrevistada por ela e estar ali con ela, a verdade é que foi todo un cúmulo de emoción. Mientras tanto, quixera presentarlles a unha rapaza que dende ben pequerrecha lle gusta cantar. Ela di que cando había unha festa na súa casa lle pasaba un pouco como a min, que a subían en riba dunha mesa ou no escenario que montaba a orquestra na romería, na festa da súa terra, para que cantara, porque cantaba moi ben xa desde pequeniña. Quero lle presentar e pedir un aplauso para ela. Chámase Lucía Pérez. Boas tardes, Lucía. Para a xente que nos gustaba cantar, era como pues eso, o mellor que nos podía pasar de estar na televisión de Galicia cercana con ela e bueno, además o trato coa xente é inmellorable, con nós non podía ser menos. É como unha nai. Sí, totalmente. A nosa nai para nós na televisión. Sí, as dúas comezamos pequeniñas con ela e cuidounos moito. Cada vez que te vas, sufro un poco más. Cada vez que me falta mi luz. Estou segura que esta non vai a ser a última vez que traballes na televisión de Galicia. Encantaría. Porque imos a seguir a pista, vas a estar aquí traballando moitísimas veces porque cantas moi ben e tes toda unha vida por diante que seguro que vai estar chea de éxitos. Gracias. Gracias a ti e ata sempre. Ese aplauso para Lucía. Eu admiraba, lóxicamente, a persoa. O primeiro de todo é, eu creo que se todo o mundo recorda a Ana Quiro, a mellor herencia que nos pode deixar non só é a calidade artística, como muller naqueles tempos, todas as que pudo pasar e que contaba ela, pero realmente o admiro como persona, de que todo o mundo a recorda como unha moi boa persona, moi querida, e iso é o mellor de todo, non? Bueno, tamén se pode ser xornalista, digo, presentadora, sen ser xornalista, non tes máis que mirarme a min. Pero mellor, moito mellor, A min que te gustaríame, como que te xa che prepares. dixen noutro caso, Sí. ter un programa como teu. Pois para nada, cantar tamén. Mira, pode ser o meu relevo perfectamente. Pola idade así, creo que eu calcularei que me retirarei dentro de 15 ou 20 anos. Deixas Xusto modernanza, para deixarte o xa está. sitio a ti. Para min era unha referencia, ela, porque eu era tan pequeniña, ir tantas veces ao seu programa, vía cantar, actuar, eu decía que eu quero ser como a ela. Sí, o de presentar, pois tamén naqueles momentos eu soñaba tamén con poder ter un programa como a dela, poder cantar, poder entrevistar, era un soño, sí que yo dixen, e de feito acabei estudando tamén xornalismo. Non teño todavía o programa no que poida cantar e actuar, pero sí que era certo. Gústame moito cando me dicen a sucesora de Ana Quiro, digo, que halago me podes, mellor imposible, non? Sí que estou actuando por moitas verbenas, o que fago é levar o meu repertorio moito tamén galego, música tradicional, que era o que facía tamén Ana, e, bueno, pois a verdade é que tamén un pouco vai paralelo, porque moitas veces cando me decían do de Eurovisión, dime que Ana Quiro estuvera no 69 a punto de ir a Eurovisión, e tú ao final o consigues. Digo, pois que bonito, e a verdade que é o halago que me poden, máis bonito que me poden facer. Eu, de feito, penso últimamente moito nesto, na súa profesionalidade, non só no escenario, porque creo que actuando non é que sexa doado ser profesional, pero ela o era, e pode que non sexa o máis difícil, pero ser profesional fora do escenario como ela era é moi fastidiado, é moi difícil. Venme moitas veces a cabeza como ela era cando a cámara non estaba encendida, coa xente, cos compañeiros,
Para min eso é algo non moi doado de atopar por aí, é algo que tiña ela e que a fixo seguramente estar onde estaba e ser unha institución.